Boas noites. Onte houbo un violento atraco nun club de alterne de Ocorgo. Os ladróns de orixe rumana ataron a unha traballadora e deronlle unha paliza ao encargado para tentar roubar a caixa forte. Os ladróns detidos comezaron a prestar declaración ás 6 desta tarde. O Tritón, o maior club de alterne de Lugo e os seus arredores, foi onte escenario dun violento atraco no que os dous autores tomaron como rehén durante máis dunha hora a unha das empregadas da limpeza e deron unha paliza a outro. Nembargantes, e segundo informa o xornal El Progreso, non puideron culminar o atraco e deronse a fuga sendo detidos horas despois en Nadela por dúas patrullas de seguridade cidadá da Garda Civil, tras unha persecución despois de que un axente fora de servizo os atopara e dera a alerta. Segundo as primeiras investigacións, os detidos son dous perigosos delincuentes de nacionalidade rumana que xa foran identificados hai 6 meses nas proximidades do burdel e que, ao parecer, acumulaban antecedentes por trata de mulleres para a prostitución. O asalto comezou sobre as 9 da mañá, cando o Tritón levaba varias horas pechado e as mulleres que ali viven e exercen a prostitución xa estaban nas habitacións superiores. No establecemento estaban a muller que se encarga da limpeza e o encargado de mantemento. Os asaltantes agardaron a que o encargado saíra a tomar un café a un bar cercano e, cubertos con luvas e pasamontañas, saltaron o valado. Unha vez no interior, sorprenderon a muller na cociña que dá acceso ao club pola porta de atrás. Atárona e amordazárona e deixárona nun rincón mentres agardaban o regreso do empregado. Todo apunta a que querían as chaves que tiña o encargado e que daban acceso ao despacho no que se atopa a caixa forte, xa que portaban ferramenta para abrir a devandita caixa. Cando chegou o encargado, deronlle unha brutal paliza que lle deformou a faciana, polo que tivo que ser trasladado ao aula, onde recibiu a alta horas despois. Pero non contaban os asaltantes co reparto do pan e cando chegou a furgoneta da panadería, fuxeron a toda presa, saltando balado polo que entraron. Horas despois, un axente fora de servizo localizounos e deu a voz de alarma, polo que varias patrullas da Garda Civil emprenderon a súa procura e posterior detención. Félix Vidal Anido, máis coñecido como o violador do Estilete, será xulgado mañá na Audiencia Provincial de Lugo polos supostos delitos de detención ilegal e falsidade documental. Está no cárcere de Bonxe en prisión preventiva dende o pasado 11 de abril por supostamente tentar entrar na vivenda dunha muller pola forza e por simular que no momento no que sucederon os feitos estaba viaxando en autobús cara a Meira. Por todo isto, a Fiscalía solicita unha condea de 9 anos de prisión. Vidal Anido saiu do cárcere de Asturias en decembro do ano pasado, despois da anulación da doutrina Parot. Fora condeado a 70 anos de cárcere por varias violacións. O Concello de Lugo gastará preto d'1 millón de euros nunha escaleira de emerxencias de 42 metros de altura para uso dos bombeiros. A Xunta de Goberno local acordou hoxe aprobar esta contratación. Fora da orde do día tamén se aprobou a licenza de ampliación do Hospital Veterinario Rof Codina. Figura algo extraordinariamente importante porque ademais saben vostedes que foi un dos acordos os que se chegou dentro dos acordos para aprobar partes do orzamento do ano 2014 do Concello, que é a adquisición dun vehículo cunha autoescaleira, como ven aí, de 42 metros de altura para, evidentemente, o uso do Corpo de Bombeiros do Concello de Lugo. Ten un presuposto de licitación de 949.000 euros e un prazo máximo de entrega unha vez que se axudique este contrato de 11 meses desde que se formalice o mesmo. Por tanto, é un aspecto importante que vai a contribuir, sin dúbida alguna, á modernización do equipamento do que dispón o Corpo de Bombeiros do Concello de Lugo e, ademais, evidentemente, incrementar a seguridade cidadá por si fora necesario empregar esta autoescalera en algún dos edificios que neste momento temos na cidade.
Fora da orde do día, como lles decía ao empezar esta roda de prensa, aprobouse unha licencia para a ampliación do Hospital Universitario Rof Codina. Esta ampliación é extraordinariamente importante para un hospital que é referente tanto a nivel estatal como europeo, e o Concello de Lugo ten a máxima, como saben vostedes, de apoiar calquera tipo de actividade que se realice no campus universitario desta cidade. Esta obra, que ten un presuposto aproximado de 4 millóns de euros, que conta con financiación de fondos FEDER, por tanto, financiación da Unión Europea, vai a supoñer que o xa amplio abanico de servicios de investigación que se levan a cabo neste hospital universitario poida verse incrementado cunhas instalacións absolutamente modernas e adecuadas ao que se espera de un hospital universitario, neste caso veterinario, como les decía. O circo instalado en augas férreas podería ser sancionado polo Concello de Lugo se finalmente utiliza animais no seu espectáculo. Así o dixo hoxe o voceiro do Goberno local, Luís Álvarez, recalcou que non ten licenza para actuacións con animais e tamén engadiu que utiliza publicidade enganosa. Por parte desta empresa hai unha publicidade enganosa, posto que o Concello de Lugo non colabora con esta empresa na instalación dese circo, tal e como figura na publicidade que se está a repartir tanto pola cidade como polos distintos centros educativos. Por lo tanto, o Concello non ten ningunha relación ni ningunha colaboración coa empresa que instala esta atracción. E, en segundo lugar, quero decir que hai unha solicitude por parte da empresa no seu momento na que se declara literalmente que nese circo non hai espectáculo con animais. E, polo tanto, a autorización que ten neste momento refírese exclusivamente a outro tipo de actuacións, as habituais, digamos, dentro dunha actividade de circo, pero en ningún caso conta coa autorización do Concello para espectáculos con animais. Parece ser que ten animais, pero non ten autorización para levar a cabo ningunha actuación con eles, posto que, insisto, na súa solicitude se acredita literalmente que non levan a cabo actuacións con animais. Os populares criticaron hoxe que o Concello de Lugo paga máis de 30.000 euros diarios entre as facturas sen contrato e as pendentes doutros anos. Segundo o edil Juan Carlos Plaza, esta cantidade é 8 veces superior á que se destina a inversións. O Concello de Lugo paga máis de 30.000 euros diarios entre facturas en contrato e facturas pendentes de anos pasados. É unha situación preocupante. Si comparamos cos datos de 2013, que xa eran preocupantes de por sí, o importe de facturas atrasadas ou pendentes de outros anos e as facturas en contrato duplican os do ano pasado. Tamén, no último informe de morosidade, se nos deu conta de que había 2.400.000 euros en facturas pendentes que levaban de promedio máis de 10 meses sen supervisar e, por suposto, sin pagar. Para poñer esta cifra en valor, o que podemos decir tamén é que o que se gasta diariamente no Concello de Lugo en pagar facturas de outros anos e facturas con reparos, facturas en contrato, é como 8 veces máis do que gasta diariamente o Concello de Lugo en invertir nos barrios ou no rural, inversión real. Os datos, pois a data 1 de setembro de 2014, que son os últimos datos que temos, o Concello de Lugo destinaba cada día 22.667 euros con 67 a pagar servizos que funcionan sin contrato a día de hoxe, algúns deles con moitos anos xa. Destinaba tamén 7.691 euros con 63 céntimos a pagar facturas de anos anteriores, de servizos prestados anos anteriores.
Isto quere dicir que, como acabo de comentar, que o goberno local paga case 8 veces máis diñeiro, dedica casi 8 veces máis diñeiro a pagar estas facturas que o que dedica a inversión real, que cos datos, os últimos que temos, que son os do primeiro semestre de 2014, eran 4.177 euros diarios, o que dedicaba a obras na cidade ou na zona rural. Nosotros creemos que son datos preocupantes e reveladores de cal é a xestión económica da área, a dirección política da área de economía. Ata aquí a información de hoxe, pero voltamos nuns minutos con toda a actualidade deportiva. Deixámolos agora cunha exposición sobre o legado franciscano en Galicia, que se pode ver na Capela de Santa María. Boas noites. That you can love me too. It happened when I first met you. If only that you knew. I know you never really wanted to. A xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco, e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño. O Club Deportivo Lugo enfrontase este sábado ao Osasuna, conxunto que coñece moi ben o albivermello David López, que xogou ali 7 temporadas. Por iso xa avisou do perigo do equipo navarro, sobre todo en ataque. Es un partido especial, ¿no? Por los años que estuve allí, por los 7 años que está en Pamplona y bueno, como dices, en cuanto fiché por el Lugo, pues lo primero que fijé cuando jugaba aquí, cuando jugaba allí. Y bueno, aparte de eso, pues bueno, pensar en intentar conseguir los 3 puntos. Es lo que siempre se espera, ¿no? De los Osasuna, ¿no? Yo, tanto cuando jugué ahí como cuando juego contra ellos, es un equipo que no da por perdido ningún balón, que los 90 minutos pelean, luchan y van a por el partido, sea el minuto que sea, ¿no? Y bueno, yo creo que van a intentar conseguir también su primera victoria fuera de casa aquí y bueno, nosotros pues
por lo contrario, ¿no? Vamos a hacérselo difícil, que tengan un partido incómodo y hacer nuestro juego e intentar pues bueno, conseguir los 3 puntos. Puede ser que igual fuera de casa no juegan igual como en casa, como se les ve tan sueltos con su afición o no. Pero bueno, por eso no te puedes fijar, ¿no? Porque lo mismo pasa con nosotros, ¿no? Nosotros yo creo que practicamos un fútbol ofensivo de posesión donde creamos muchas ocasiones y no llevamos nada más que un gol, ¿no? Entonces yo creo que no hay que fijarse en eso, sino en que va a ser un partido muy complicado el próximo sábado. Que tienen un poco de todo, ¿no? La casta, como te he dicho, Osasuna siempre en todos los partidos se deja todo, ¿no? En los 90 minutos, pero también es verdad que hicieron un buen partido, ¿no? Que luego entró la entrada de Cedri, yo creo que cambió también mucho lo que iba siendo el partido y cambió a favor de ellos por todo el peligro que creó. Y un poco de todo, ¿no? Es una mezcla que al final pues le hace a Osasuna ser un equipo duro, equipo fuerte y que seguramente estará peleando por los puestos de arriba. Yo creo que no solo Osasuna, ¿no? Yo creo que a cualquier equipo que tú mantengas el balón, que les hagas correr de un lado para otro y que les metas en su área, yo creo que todo equipo sufre, ¿no? Entonces nosotros intentamos eso, sea el equipo que sea y bueno, este sábado contra Osasuna pues intentaremos hacer lo mismo. No, yo creo que trabajamos los dos aspectos, pero yo creo que sobre todo nuestra característica es la posesión del balón y sobre todo pues buscar continuamente ocasiones de gol, ¿no? Yo creo que aunque no hemos metido gol, hemos tenido ocasiones en todos los partidos. Como te he dicho, esto va por rachas y ahora mismo no nos está entrando el balón, pero bueno, esperemos que ya el sábado cambie la racha y podamos meter más goles. Isto foi todo por hoxe, pero lembren que poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá. A xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco. E polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño.